A cobertura informativa por agresión sexual a un conselleiro da Xunta que provoca a súa demisión redúceno no telexornal o titular dun día, literal, literalmente, non é unha hipérbole. O telexornal Serán do día 4, titular 55 segundos. O día seguinte a noticia xa era outra, a toma de posesión dunha nova conselleira, máis nada. O día 6 desaparece a noticia. Saben cantos días abriu o telexornal da Televisión de Galiza a denuncia a Íñigo Errejón por unha agresión sexual? 4 días, señorías, 4 días, tarde e noite, 4 días. O Partido Popular, única e exclusivamente, utiliza a violencia machista e as denuncias que valentemente presentan as mulleres deste país e do Estado español como alba arreboladiza por intereses electoralistas e partidistas do Partido Popular. E agora tratan como a un heroe, traendo en volandas, como se acabara de ganar a Champions League a un señor que eu xa non vou entrar nos detalles da denuncia que se foron coñecendo estes días.